A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cecilia Vázquez, participou con alumnado do IES da Cachada nunhas sesións de mentoring que se están a levar a cabo no propio Instituto Boirense, en as que participan empresarios do mundo das artes, que explican a súa experiencia profesional. Esta actividade márcase no proxecto República Creativa, que está a desenvolver o propio Concello, o abeiro da convocatoria de axudas para a posta en marcha de iniciativas locais dirixidas á xuventude da Consellería de Política Social. Unha iniciativa moi adaptada aos tempos nos que estamos, á actualidade, á tecnoloxía, importante que os mozos e as mozas vayan coñecendo de primeira man a través de mentores todos mozos e mozas, cal pode ser a súa profesión de futuro. Segundo sinalou o propio alcalde Xon Xosé Dieste, unha das principais finalidades desta iniciativa impulsada dende o Concello é a de mellorar a empregabilidade da mocidade, achegándolle experiencias profesionais de éxito próximas e proporcionándolles aos mozos poder coñecer novos nichos de emprego e tratando de fomentar a posta en marcha de iniciativas novidosas. Donde a transmisión, a participación, que non é habitual do coñecemento dunhas persoas que xa teñen arriscado e teñen unha experiencia que queren trasladar aos demais, ese é o máis importante cometido que pode facer o mundo da creatividade, non? Difundir, divulgar, crear un mundo creativo, a vendas que hai un foco de negocio importante, cada vez máis a cultura, a creatividade, que é un concepto moi amplio, non moi tan reducido como pensan algúns, é unha vía de negocio, é unha vía de traballo. A Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado apoiou este proxecto cunha achega duns 6.000 euros.